Tras máis dun mes gardando silencio, o Goberno Municipal de Boiro puido por fin dar as oportunas aclaracións con respecto ás acusacións formuladas por un grupo de usuarias do CIM ao respecto dun presunto maltrato institucional. Fixérono agora, unha vez concluído o expediente iniciado pasado 27 de xaneiro para investigar os feitos e remitidas as conclusións tanto ao xulgado como á Secretaría Xeral de Igualdade. A orixe desta polémica reside na finalización do contrato da anterior técnica de igualdade a finais do pasado ano, que non puido ser prorrogado por cuestións administrativas. Finalizado este contrato, o Concello de Boiro puxo a disposición destas mulleres o servizo psicolóxico do CIM para dar continuidade ao grupo de autocuidado que tiñan constituído. Lonxe de aceptalo, as mulleres denunciaron mala praxe por parte dunha profesional do servizo. Chama a atención que das 13 persoas que asinaron o documento de denuncia, 7 nunca foron atendidas por esta traballadora. Xusto cando iba a rematar o contrato esta técnica de igualdade e xusto cando sabía que a renovación ou a prórroga do seu contrato sería irregular ou ilegal, xusto en ese momento emite de golpe un montón de certificados precisamente a esas mulleres que figuran no escrito de queixa. Certificados acreditativos da condición de vítima de violencia de xénero de xeito irregular. Pois esta persona, á vista das conclusións deste expediente, nin estaba adscrita ao CIM, nin tiña competencia para poder tramitar eses expedientes, ni figuran expedientes ao respecto desas certificacións, nin tampouco figuran os informes preceptivos necesarios para validar que eses certificados foran reais. Os servizos xurídicos do Concello concluíron que estes feitos poden ser constitutivos de delito, polo que os responsables municipais presentaron a correspondente denuncia. O alcalde lamentou tamén o xeito de proceder da Secretaría Xeral de Igualdade e dos grupos da oposición, que antepuxeron os intereses electoralistas á protección dos dereitos das partes implicadas no conflito. Lamentamos a forma de actuar da Secretaria Xeral de Igualdade, que ante un tema moi delicado como este, decidiu contactar co voceiro do Partido Popular de Boiro antes que co propio Concello para comunicar e esclarecer estos feitos. Do mesmo modo, os partidos da oposición empregaron este tema tan delicado cun propósito electoralista antes de garantir os dereitos constitucionais das partes implicadas, como está facendo este Goberno. Pide aos grupos que recapaciten e pidan desculpas públicas ao persoal do Concello por poñer en dúbida a súa profesionalidade.